O Arousa Fútbol 7 abandonará Vilagarcía no 2019? Esa é a pregunta que moitos están a facerse nas últimas semanas e que parece que aínda non ten unha resposta moi clara. A semana pasada era a organización deste torneo deportivo a que afirmaba que non se celebraría en Vilagarcía no 2019 debido na súa maior parte a un desencontro co consistorio. Pola súa banda, a Rabella respondía que descoñecía o motivo polo cal a organización decidía trasladar o evento. E hoxe foi o empresario Ramiro Carregal, importante valedor do Arousa Fútbol 7, o que se pronunciou sobre este tema, sinalando que se o evento deportivo se marchaba de Vilagarcía non seguirá colaborando económicamente coa organización do mesmo. No, el Fútbol 7 yo tengo que hablar con ellos a ver que no se vaya de aquí, porque yo lo pago si está en Vilagarcía, y como lo pago yo todo, pues si sale de aquí no lo pago. Quieren llevarlo para San Genjo, yo no voy a pagar, así que yo creo que el Fútbol 7 quedará aquí. Tengo que estar yo con ellos. Sanxenxo aparecía no medio de toda esta ecuación como posible novo emprazamento do torneo, aínda que o alcalde Telmo Martín sinala que o evento non debería abandonar Vilagarcía ao tratarse do concello máis grande da contorna e do que representa este torneo para a vila. É un campeonato que se fai todos os anos en Vilagarcía. Eu creo que Vilagarcía ten unhas instalacións magníficas e non teño ninguna dúda que creo que se vai seguir facendo ali como debe de ser, non debería de ser de outra maneira. O importante é que este aquí entre nós na comarca dos Salnés, non ao fin e ao cabo Sanxenxo ese torneo beneficiase de que van moitos nenos a velo, pero tamén é verdad que se utiliza a infraestructura hotelera que temos en Sanxenxo, por lo tanto estamos encantados de que se siga celebrando en Vilagarcía, non? Así é todo, haberá que esperar a que se pronuncie a organización do evento e anuncie onde finalmente se celebrará a nova edición deste torneo deportivo que cada ano trae a milleiros de persoas á contorna.